Imos coa información deportiva. As augas de Cabo de Cruz acollen un ano máis a Liga ACT. Disputarase a edición número 32 da Bandeira Concello de Boiro, que os remeiros locais buscarán que queden a casa. O Peirao de Cabo de Cruz recibirá este domingo os mellores equipos do Remo Nacional na disputa da 32ª edición da Bandeira Concello de Boiro. A proba, que é a 18ª xornada da ACT, comezará ás 12:13, coa saída da primeira quenda. O campo de regatas e onde se vai a realizar a proba, o que se leva realizando desde sempre, desde que se empezou coa primeira edición, sur-norte, en orientación de cambio de dirección, como sabedes, que vai a ser no tradicional, en línea e a 4 longos, con 3 ciabogas. Nada, a nivel deportivo, pois como sabedes, estamos aí xa un pouco máis tranquilos en canto a clasificación e poder manternos un ano máis na ACT. Faltan 2 regatas para que se quede clarificado quenes van a ir ao playoff e quenes se van a quedar a remar as últimas regatas. Afirma que están satisfeitos coa tempada realizada, aínda que as pretensións eran poder chegar á 6ª posición, aínda que agora ocupan a 8ª. Sinala que esta liga está a ser moi competida nas 2 zonas da clasificación, polo que Cabo pode ser unha alternativa á Vitoria esta fin de semana. Para esta xornada, pois Cabo de Cruz, como un ano máis, vai intentar estar á altura da súa afición, darlle ánimo, darlle pois as expectativas que queren os aficionados da competición de Traíñas, estar aí loitando con todas as posibilidades, intentar non defraudar aos aficionados. E, bueno, unha vez máis, pois agradecer ao Concello. Esta regata está dentro da promoción do Concello e do deporte. Esta bandeira forma parte do calendario da ACT dende fai 15 anos. É unha das probas deportivas máis relevantes que se celebra en Boiro. O goberno local enxalzou o labor do Club de Remo Cabo da Cruz e o traballo que desenvolve para permanecer na elite do remo. Poder ascender en un momento determinado a unha liga tan importante como pode ser a liga de ACT, que é como a primeira división do mundo do remo, é importante, pero manterse, estar aí ao pé de cañón durante tantas tempadas, pois creemos que é moi importante e que temos que destacar pois a constancia que ten o Club de Remo, o modelo deportivo que sigue, nutrindose ca canteira, apoiando o deporte base, e facendo un traballo importantísimo nas escolas deportivas municipais de Remo e, pois, posiblemente, esta fórmula deportiva, este modelo de gestión dun club, pois, é o que permite pois, que o Concello de Boiro, no vindeiro domingo, bueno, pois, teñamos unha proba de élite. Situando o nome de Boiro na cornixa cantábrica, o alcalde boirense José Ramón Romero animou os veciños a arroupar os remeiros de Cabo nesta cita. Unha regata de primeira línea, unha regata donde está representado o noso club. Dende aquí, desexarlle sorte aos nosos remeiros e que consigan, como non podía ser de outra maneira, esta bandeira. Sei que o van a intentar. Esperemos que a consigan e, bueno, xa van alá 32 edicións. Esperemos que veñan outras 32 edicións e que veñan grandes logros. E, bueno, o temos claro que este tipo de eventos non só estamos promovendo o deporte, sino tamén estamos promovendo a economía. Ao finalizar a proba, haberá a fanzón con sponsor da Liga CT e a xa habitual degustación de bonito. Tamén se desenvolverá unha mexilloada para dar a coñecer o produto local e recadar fondos para o Club de Remo.